Benvidos a Enrede, un espazo para disfrutar de actuacións en directo e descubrir os músicos e salas pertencentes á Rede Galega de Música ao Vivo. Esta semana visitamos o Grove para coñecer o Club Náutico da man de Los Eternos. Los Eternos naceron en Cedeira, aínda que escoitando a música country do seu último disco ben poderían pasar por auténticos vaqueiros norteamericanos. Como nacen Los Eternos? Os Eternos nacen como un proxecto de pasalo ben 4 amigos no 2003 en Cedeira. Bueno, formaron o Cudi e Chevis e nada, empezou como pasalo ben, ir ensayar, ir tocar de vez en cando, cada X meses se surxía a oportunidade e nada, foi a máis durante os anos e hasta ahora. E que dure. Como surdiu o nome? Bueno, o nome dos Eternos é un tema bastante antiguo. Cando empezamos a tocar a guitarra, Chevis e Maseu, quedábamos moitas veces na casa e os dous, bueno, estábamos aprendendo un pouco e tal. E, bueno, saleu o tema este dos Eternos, que vamos a seguir con isto toda a vida e tal, e saleu dai. E cando no 2003 decidimos formar o grupo, bueno, teníamos clarísimo que o nome iba a ser Los Eternos. Coñecedes o escenario do Club Náutico? É a primeira vez que vimos tocar aquí, pero bueno, é un sitio, é un mítico, vamos, de Galicia. Vamos, é das mellores salas, do máis reconocido que hai en Galicia, sin duda, vamos. Unha sala espectacular. I'll say goodbye, I'll make you cry. I'm trying to play a good guy. Well, I'll be far to be your mind. It's only the kill lost. Oh, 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 make me happy when I'm still here. Cross
tonight, 'cause tomorrow I'll be back on the road. I to depart, don't ask me why, 'cause this is who I am. Another lamb to leave behind, 'cause you can't have the one. Baby, I do wanna stay here, 'cause it won't last so long. Make me feel at home tonight, 'cause tomorrow I'll be back on the road. It won't last so long. Make me feel at home tonight, I'll be back on the road. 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 Que pensa Miguel de la Cierva cando decide coller as rendas deste local? A verdade é que non foi unha decisión miña. Vamos, na miña vida a miña vida sempre estuvo ligada a este sitio, San Vicente do Mar, porque a urbanización foi unha creación da miña familia. Este sitio náutico era un club náutico que no seu nacimento pois foi unha empresa, unha iniciativa que non prosperou por prematura, non? A principios dos 70 non había moito interés por aquí, non? E cheguei aquí a explotar o bar en conxunto con meus irmáns. En aqueles momentos o que facíamos era chegar en xuño, mentras estudábamos, facer unha maquillaxe rápida, abrir xullo e agosto, e despois fechar e continuar a nosa vida, non? E tardei máis ou menos, non sei, 7, 8 anos en dar o paso de decidir facer desto a miña vida, a profesión, e dedicarlle todo e tamén tratar de exprimir todas as súas posibilidades, non? Sobre todo coa orientación do local, do espazo ao mundo da música, non? Dos músicos, da música ao vivo. Como definirías o náutico? O náutico é un sitio especial onde suceden cousas especiales, non? Normalmente a xente que non conoce o sitio, o bar, faise unha imaxe, non? Polo nome de náutico, que
que provoca máis sorpresa ao conocelo, non? Dentro do que o náutico é para moitos hai moitas definicións polos usos que se fan del, non? Porque pode ser un chinguito de praia, un bar para pasar a tarde, un pub de noite, unha sala de concertos, un sitio onde ver un espectáculo de teatro ou un sitio simplemente para ir con familia. Cal é a filosofía? Non é máis que un resultado dunhas sensibilidades hacia certas cousas e uns intereses, non? Johnny Cash. Well, I had a train coming, it's rolling round the bend, and I'll see the sun shines each, I don't know when. I'm looking for some prison, and I'm just riding on. Oh, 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 my hair gets rolling on down the San Antonio. Whoa. My mama told me so. Always be a good boy, don't never play with gone by the shine of many we know. Y'all see watching die. Oh, oh, oh. My hair gets a blowing. Oh, my whole huge fire. Fancy tiny car, probably drinking coffee and smoking big cigars. And I know I had it coming, I know I can't be free. Oh, my mother keeps a rolling, oh, my whole year sleep. My hair gets rolling on down to San Antonio. My hair gets rolling on down to San Antonio. My hair gets rolling on down to San Antonio. Muchas gracias. Como foi a evolución dende o rock and roll dos comezos ata o country do voso último traballo? Foi un pouco, casualidade, sí. Tocar no Uni aquel día. Foi a raíz de facer un concierto que así medio un día para outro. Nada, decidimos meter un par de temas country e tal, empezar a cantar eu, antes cantaba aquí o meu compañeiro Cudi, e nada, empezou así, vimos que
que foi ben a cousa, empezamos a facer máis, hasta gravar o disco. En Back on the Road contades con algunhas colaboracións especiais. Paco, un gran guitarrista de Cedeira, toca nun grupo tamén que se chaman Os Mezcales de San Antonio, fan Tex-Mex. Un grandísimo grupo. Sí, tamén. E nada, pero nos botaron a mau a meterlle o banjo, un par de temas. Claro, despois a colaboración iba a ser Álvaro, pero ao final non é colaboración porque quedouse no grupo. Pero necesitábamos alguén que tocara o estilo e non hai nadie máis por aí que toque o estilo como Alvarito. E a partir da grabación foi cando se uneu a nosotros. Non é que sea o mellor, é que é o único. O de facer country ten algo que ver coa vosa cercanía a Ferrol, porque esta cidade foi sempre berce do country galego. Igual ten Álvaro a culpa, porque co tema da estilo que é o único nesta materia, pois igual ven un pouco de aí, non sei, de tirando da sabiduría de Alvarito, supoño, porque outra explicación non ten. Estamos empadronados en Alabama. About my destination, Alabama trail. Over here in Alabama, on midnight home. Just about my destination, Alabama, my home. You can reach me, Alabama, Louisiana, maybe Tennessee, Louisiana. Washington D.C. But I compare without a gunfire. Lose your memory. Oh, you over Alabama and the midnight home. That's the Palmer destination. Alabama, my home. Where you were lost city and the midnight trail. And I say about my destination, Alabama, my home. And you can reach me, Alabama, Louisiana, maybe Tennessee, Indiana, Montana, even Missouri. Hey, North Dakota, Minnesota, Washington D.C. You can reach me, Alabama, Louisiana, maybe Tennessee, Indiana, Montana, even Missouri. Hey, North Dakota, Minnesota, Washington D.C. Like a pound, like a gunfire, lose your memory. Like a pound, like a gunfire.
15 anos son moitos. Que é o que mantén a frescura deste local? É unha pregunta que me pon contra as cordas todos os anos. Porque, claro, a trayectoria deste bar, de repente, cando da densidade pasa a destacar por unha calidade, unha cousa que chama a atención, non? Porque xa é notorio que veñen grupos que non se asustan ao aforo da sala, non? Isto provoca incluso mosqueos en programadores de festivais de salas e de concellos. Isto ten un tope porque seguindo así os grupos que veñen aquí normalmente, pois xa a base de repetir farían que a programación non seña interesante. O meu reto de facer unha nova programación brillante non pola resposta da xente do que espera, non? Que é un reto que impón, que marca, pero sino pola miña satisfacción personal. Agora xa teño un pouco máis descansada, pero pasei non moi mal este ano pasado porque pensei que xa tocara teito, e a aposta vai ser pola produción propia. Este ano é o terceiro verán que fago unha iniciativa que se chama Laboratorio N, que consiste en conseguir non ser esclavo de que a actividade de concertos este condicionada polo estado no show business de determinados grupos, senón que o local teña música en vivo porque sí. Creo esa circunstancia de que este era o único local desta praia, o único local do Grove, o único local de Europa, donde todo día, ou todo horario de apertura da hostelería, non había música enlatada. Estaba castigado o reproductor de CD, o Spotify, o ordenador, o YouTube, o disco duro, os CDs, etcétera, etcétera. Where's my mother? Where's my father? Where is everyone I've known? I've been left alone. Don't need music, don't deserve it. Now I am on my own. Wow, the dawn. Up and down, far away from home, fighting my own evil thoughts, but I never won. Well, how my friends, where are those girls? Now I am on my own, like so many times before. Just my regrets gonna kill me. Walking with my guitar till the day I die. Robbing town, far away from home, fighting my
vosso último disco ten 11 temas propios. Quen compón? Prácticamente todas as cancións dese tema están compostas por Chevis, dese disco, vamos. Son ideas que despois desenvolves todas, entre todos desenvolvémoslas no local. Sí, cada un vai da casa cunha idea e ao chegar ao local, aquí podese facer isto, isto non me gusta, isto non sei que. As letras é que o fixeron entre María e Arancha, dúas colaboradoras do grupo habituales. Pero os temas, si, chegas con unha idea, listo, entre todos no local, bueno, o que fai todo o mundo, va. Sí, chegas con a melodía, despois montas a canción. É certo que dende que facedes country hai un par de cancións que tocades en todos os concertos. Por qué? E dous temas en concreto que tocamos desde que empezamos a facer country. Un é de Hank Williams, que aparece no disco Morning the Blues, e a outra é a dos Bears. Sí. Esas dúas facémolas... Cal? A de Estilo My Mind, dos Bears. A de Estilo My Mind. Esas dúas facémolas no primeiro concerto que fixemos de country e seguimos facendo e nunca as quitamos do repertorio. Foran acústicos, foran eléctricos, esas sempre as tocamos. Take my hand and my whole people. Let me stay with you tonight. Call me sweetheart softly. I'll never depart. Take the reins of my life. Let my soul rest in yours. Hold me tight in your arms. Call me sweetheart softly. I'll never depart. Take the reins of my life. Show me my way home. Don't let me alone. Life is so hard, babe, without your love. But you bring me hope. Take my hand and my heart, babe. Let me stay with you tonight. Call me sweetheart softly. I'll never depart. Take the reins of my life.
It's so hard to pave without your love. Oh, but you bring me hope. E cando chega o inverno, que? Aquí non podo engañar a nadie, non? Porque todo mundo sabe, non? Que despois de tanta actividade entrega, pois teño que recollerme, non? Teño a cueva fácil, necesidade de non interactuar con xente todo o día, todo o rato. Todo o mundo se plantea cousas, non? Pois chega un momento de soledade. Que nos podes contar do grupo que actúa esta noite? Los Eternos é un grupo que non conozco, pero que está Álvaro velo e disfrutar del o meu motivo. Everything is alright, let's go to the bar. Everybody's alright, drinking all night. So when it's time to have fun, play your music all the whole night. If you don't feel alright, let's go to the bar. Get some whiskey and tequila, feel the music in your heart. Remember forever the rock and roll time. Get some whiskey and tequila, feel the music in your heart. Remember forever the rock and roll time. Tequila, feel the music in your heart. Remember forever the rock and roll time. Just a whiskey and tequila, feel the music in your heart. Remember forever the rock and roll time. Remember forever the rock and roll time. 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 Yes, rock and roll. Que é o que fai que un grupo como Los Eternos pase da autoedición dos seus dous primeiros traballos a editar coa Warner Music? A verdade é que estar no sitio adecuado, no momento adecuado. Coñecimos un membro do grupo que se chama Dr. Gringo, e por medio del puxémonos en contacto con Miguel Costas, o Sinestro Total, mandamoslle unha maquetiña que fixemos antes de gravar o disco, gustoulle, meteuse no proxecto de editalo el. Cando iba a editar el, mandouno a Warner Music, gustoulles tamén, e ao final foi todo así un carambol, é sorte, a verdade que é sorte. Se non chegamos a pegar esa chamada, pois estaríamos agora autoeditados, sí. Como a maioría. En que se nota estar na Warner? Na distribución. Estar en Warner o principal é distribución. Porque os discos podes atopar en calquer sitio, en calquer país do mundo, basicamente. O que máis notemos é iso. Promoción e demás, a verdade que non hai demasiada promoción por parte de Warner, pero bueno, supoño que grupos da nosa talla, pequenos, refiérome, que non somos demasiado importantes para eles. Si fóramos Red Hot Chili Peppers, bueno, sería outro tema, pero bueno, fannos caso o xusto. Cales son os plans de futuro?
Ahora mismo estamos xa compoñendo novos temas, temos alrededor de 20 cancións novas que estamos facendo. E, bueno, a idea é sacar para o ano que ven un novo disco. Iso sí temos claro, que queremos sacarlo para o ano que ven. O que non sabemos ainda é como facer, con que vamos a editalo, se hai interés por outras discográficas ou se acabamos autoeditando. Non sabemos ainda como vai ser o tema, pero sí que vamos a editar un novo disco para o ano que ven. Well, my baby broke down in the blues, no pen to squash nothing. I called you. I promote you around with my hand on my hands like one hand coming through. I just keep on the blues. I want to nice no letter. Say, oh, mama, please go home. Your dad is lonesome. Everyone in good kind, come and talk along. You gotta tell no more. If you do wrong, never leave the town. I almost lose your mind. I stop on more on the blues. Muchas gracias, Edu. Muchas gracias.